local, Televisión de Cerceda. Que tal, saudos, moi boas tardes. Estamos na radio, na Televisión Municipal de Cerceda. Oxe, xoves 29 do mes de agosto, a piques de rematar este mes. Imos a falarllez, pois, desa peregrinación a Callón que organiza o Concello de Cerceda. E que será este próximo domingo Ainda se poden anotar Tamén falaremos do Parque Acuático Que prolonga a súa apertura ata 8 de setembro Falaremos da festa da Asociación Abaixa de Cerceda Que pasado mañán celebran a súa festa Pero tamén falaremos de máis festas Porque o domingo é a, a, a festa do Carmen Pequeno en Rodís Falaremos tamén de un Skype Room no Xardín Botánico, da excursión a Rías Baixas que organiza o Concello, da ITV de Turismos, pero tamén da ITV de Maquinaria Agrícola que se pode pasar aquí en Cerceda, e da recollida de lixo voluminoso que será mañán Benres, último Benres de mes. Tamén falaremos de doazón de sangue, porque se pode doar sangue na silva o próximo mércoles. En Cantos Deportes, tamén todo preparado para o primeiro torneo de fútbol senior con de Cerceda. En Canto Tempo, para mañán, Benres, esperamos alternancia de nubes e claros con temperaturas en descenso. Como podemos comprobar, a día de hoxe xa superan as 50 persoas anotadas para este próximo domingo, día 1 de setembro, eh, desplazarse ata Callón en peregrinación con unha andaina que o Concello de Cerceda e Protección Civil organizan o próximo do sábado, eh, en este caso, será, como decimos, o próximo día 1 de setembro, o próximo domingo, peregrinación a Callón. Sairán a sete da mañán, dende o campo da feira de Cerceda. Habirá, haberá habituallamento e se entregarán chalecos de sinalización para maior seguridade. Irán acompañados en todo momento por voluntarios de protección civil de Cerceda. As inscripcións están abertas ata o benres 30 de agosto, e decir ata mañán, ainda se poden anotar poden facelo por teléfono no 981-6850-01 polas mañáns eh, ou achegándose a casa consistorial. É gratuito, hai que levar roupa cómoda, calzado, axeitado e disponerse a camiñar un pouco máis de 4 horas. A peregrinación ao Santuario de Callón son máis de 50 persoas anotadas, lembren, este próximo domingo, día 1 de setembro. Organizado polo Concello e Protección Civil e sairán ás sete da mañán no campo da feira de Cerceda e durante o camiño haberá habituallamento. Tamén se entregarán chalecos e, como decíamos, para maior seguridade irán acompañados en todo momento por voluntarios de protección civil de Cerceda. Por outra parte, lembramos yes que o parque acuático de Cerceda a principios desta semana se decidiu que abrise unha semana máis, ata o día 8 de setembro, a Coapar de Cerceda amplía a súa apertura ata 8 de setembro. A provisión do bo tempo e a demanda do por parte do público motivan a que o concello amplíe a xornada unha semana máis, amplía a súa apertura unha semana máis. Ata hoxe, as instalacións recibiron máis de 106.000 visitantes, unha cifra nada desdeñable, pero máis baixa que noutras ocasións motivada, porque o tempo non acompañou especialmente nos meses de xuño e de xullo. Ainda así, o Parque Acuático tivo xornadas de prácticamente as chea a súa totalidade, con máis de 4.000 persoas. Este sábado pasado, mañán sábado 31 de agosto, terá lugar a festa da Asociación Abaixa de Cerceda, unha nova festa na Polideportiva de Limeisa a unha e media. O menú será a base de unha gran pulpada con postre, café, etc. Lembren que eh, os tiques xa pechou a súa compra, a gas, algún rezagado que quixera anotarse, podería facelo a través de con calquera membro da xunta directiva, da asociación ou por teléfono 608-1049-73. Nesta festa da asociación, da baixa da asociación a baixa, na Polideportiva de Limeisa tamén haberá enxables e animación musical. E o domingo continúan as festas, en este caso parroquiais, en Cerceda. Este próximo domingo se celebra o Carmen Pequeno de Rodís, domingo 1 de setembro. A parte religiosa será a unha da tarde, con misa solene na honra a Virxendo Carmen. Previamente, ás 12, no adro de Rodís, música tradicional galega. Ás dúas e media, sesión Bermú, co trío Arena, e a partir das 4 e media, sesión Music Non Stop, é dicir, unha sesión Bermú longa, toda a tarde, noita, para aqueles que queiran disfrutar dunha xornada especial festiva do Carmen Cativo en Rodís. A comisión de festas formada pola Asociación Carballo Jordo e o Rodís Club de Fútbol coa colaboración dos veciños e o Concello de Cerceda teño o cartel preparado, programado e todo, invitan a todos os veciños que queiran e dos arredores a disfrutar o domingo de unha xornada festiva no Adro de Rodís. E hai máis festas pendentes, porque máis adiante tan as festas patronais en queixas. 6, 7 e 8 de setembro, tres días de festas grandes en queixas, que serán a partir do benres día 6, as 9 da noite, cunha gran cea veciñal a base de, pulvo e, de pulpo e churrasco. Si queren, poden retirar os tickets que xa están a venta no Bar Pallas, no Bar Santos, no restaurante o Bosque, na cervecería o Parque ou no albergue da Estación. O precio para os adultos é de 38 euros e para os nenos de 20 euros. Decir que a partir das 10 e media verá verbena con zona cero e disco impacto. O día seguinte, o sábado, a día, eh, o sábado, o día seguinte, o sábado, día 7, A partir das 9 da mañán hai dianas e alboradas e misa solemne a unha da tarde. Logo, a partir das dúas, sesión Bermú co grupo Galia e pola noite Verbena co grupo Galia e o dúo de Lux. O domingo, día 8, pois hai misa solemne a unha da tarde en a sesión Bermú e pola tarde de música, sesión Bermú longa para todos aqueles que queren disfrutar tamén do remate das festas en Queixas. Será no campo da festa en Queixas con carpa, organizado pola Comisión de Festas de Queixas en colaboración cos veciños e tamén o concello. E tamén a comisión de festas de Meirama teñen o cartel xa preparado para os días 13, 14 e 15 de este vindeiro mes de setembro, e que terá continuidade de casdores pequenas o día en este caso eh, 21. Decir que para o primeiro día de festas o Benres 13 hai verbena co orquesta Cinema e tamén estará disco discomóvel Impacto con David Bermúdez Edriu Corme. O sábado 14, sesión Bermú co dúo soprano e verbena con Nueva Fuerza e dúo soprano e o DJ Jesusiño. O domingo 15, Pasarrúas coa Charanga Santa Compaña, sesión Bermú infinita con Mar de Arousa e DJ Teo. Nas dores pequenas, sábado 21 de setembro, hai sesión Bermú co dúo explosión e un gran xantar popular e tamén se celebra o Día do Neno. Tamén habrá verbena co dúo explosión e DJ Jesusiño organizado pola comisión de festas de Meirama coa colaboración dos veciños e do concello. Mais adiante, no mes de novembro queda pendente tamén por parte da comisión de festas de Cerceda das festas do San Martiño. Cambiando de tema, o concello retoma o escape room no xardín botánico que fora aplazado no seu día polo mal tempo. Será o venres día 6 de setembro ás 5 da tarde no Xardín Botánico no Acevedo e o Concello de Cerceda, en colaboración coa Asociación Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, organiza un escape room donde os participantes deberán resolver unha serie de enigmas e acertixos a contrarreloxo, coa temática de mulleres relevantes de Galicia, recomendada para maiores de 12 anos, e serán grupos de seis persoas que se crearán no mismo evento. Os participantes teñen que levar teléfono móvil con batería chea e internet. É unha actividade gratuita e poden anotarse nas redes sociais municipais a través dun código QR e tamén poderán facelo ata o mismo día da celebración. Se teñen calquera dúbida tamén poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. O Concello de Cerceda, a través do Departamento de Benestar, organiza unha nova excursión de un só so día. Será a Rías Baixas. Excursión, a próxima excursión organizada polo Concello de Cerceda de un só so día será a Cambados, o Grove e Pontevedra con mariscada incluída. Unha excursión a Rías Baixas. Será o 28 do vindeiro mes de setembro. 28 de setembro. O precio por persoa é de 22 euros. O xantar será en barco pola ría de Arousa. O plazo de anotarse abrirá o lunes 9 de setembro. Cambiando de tema, a ITV de Turismos e de Maquinaria Agrícola se pode pasar nos vindeiros meses en Cerceda a máis inmediata é a ITV de Turismos, que será do 18 8, 23 do vindeiro mes de setembro e que serán os aparcamentos superiores do Parque Acuático. Aquí xa teñen o plazo aberto para anotarse, poden facelo por teléfono no 902 30 90 -00, ou por internet www.sicitv.com. Informarles tamén se si están pendentes da ITV de Maquinaria Agrícola que no mes de outubro estarán nos aparcamentos superiores de, do Acevedo en Cerceda a ITV de Maquinaria Agrícola estarán do 8 ou da 7 de octubro. En canto a recollida de lixo voluminoso porta a porta, mañán é o último benres de mes. O Concello presta este servicio de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño e que se realizan os últimos benres de mes. Mañán 30, último benres de mes, así que haberá recollida de residuos voluminosos porta a porta. Para poder utilizar este servicio hai que chamar previamente, imprescindible chamar o teléfono da empresa concesionaria, o 639-200-204, para indicarles o lugar e a cantidad de lixo que van a depositar. Será, como decimos, este próximo momento. Ben, teñen que estar o lixo antes das sete da mañan xa depositado preto dos contenedores. En canto a doazón de sangue, que sepan que o vindeiro mércores, día 4, se pode doar sangue na silva. O autocar blanco doados do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia estará ubicado no campo da feira da silva. Todos aqueles que queran doar sangue poderán facelo o mércores día 4 pola tarde. Dende as 4 atas 9 estará a disposición dos veciños. Xa nos deportes falamos do primeiro torneo de fútbol senior Concello de Cerceda que será xa pasado mañán. Este sábado 31 de agosto pola tarde terá lugar o primeiro torneo de fútbol senior Concello de Cerceda no complexo do Roxo que se espera unha gran afluencia de público. Será un cuadrangular que comenzará ás 4 da tarde ca primeira semifinal que enfrontarán o Queixas e o Atlético Cercedense. A continuación xogará a outra semifinal co San Martiño e o Rodís para logo disputar o terceiro e cuarto posto e por último a final que sería as 8 menos cuarto. Son partidos de 60 minutos de duración e que servirán para ir preparando a pretemporada ou mellor dito xa a temporada e como pedra de toque para saber o nivel de cada un. O queixa xogará na segunda categoría autonómica Mercezo o Brillante Ascenso a temporada pasada e os outros tres equipos militarán na terceira autonómica, na terceira Galicia. En canto o tempo, mañán Benros Galicia continuará coa inestabilidade atmosférica, por lo tanto, o CEU vai a estar con alternancia de nubes e claros, máis coberto, canto máis o norte de Galicia, incluso alguna precipitación no norte de Galicia. Decir que tamén haberá nubes de evolución que deixarán un chubasco treguento no interior e as temperaturas mínimas non terán cambios significativas e as máximas experimentarán ascensos. Os ventos soparán moderados do nordés, fortes entre Sisargas e Fisterra en mar aberto. Pois con o tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a udos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión donde está Manuel Edís e na redacción en que nes falou Manuel Ángel Viña. Escoite a xornada. Moi boas tardes. Adeus.